Hoxe, de novo, estamos aquí presentando unha iniciativa legislativa popular. Pero hai unha diferenza de maio de 2016, cando a presentamos, ao día de hoxe. Daquela, no debate, unha tramitación longa, como dixen, comentouse que no Estado non podía haber tarifas eléctricas diferentes. Tiñamos que ter tarifa eléctrica única, como ditaminou ese señor que vamos ver agora no ano 1951. Pero hai unha diferenza. Neste mes que andamos, neste recibo que nos ven, os galegos e galegas imos pagar a luz máis cara de todo o Estado, pola vía do que se denominan suplementos territoriais de tarifa. Logo, sí podía haber tarifas diferentes. De feito, vai na saber. Galicia neste ano vai ter que pagar, a diferencia de outras comunidades autónomas, 38 millóns de euros máis. 38 millóns de euros máis. Euskadi, cero. Nós, 38 millóns, Euskadi, cero. Madrid, capital do Estado, 2,4 millóns de euros. Logo, hai tarifas diferentes. Pero non no que quería o propoña Ciga, senón no sentido totalmente contrario. Penalizan a quen produce, a quen exporta e ten as consecuencias desa produción asentada no país. No tema da auga, que é un ben público, non está socializado na opinión pública que todo canto se fai nun río é público. Comúnmente, cando falamos dos peares, poñémoslle un apelido. Os peares de empresa de turno. Belesar de empresa de turno. Non. Iso non é así. Os peares, Belesar e o resto son dos galegos e galegas. E iso que non está interiorizado nin socializado. Todo canto se fai nun río é público. E se mantén o erro é porque, efectivamente, e logo falaremos, hai concesións do século XIX sin recuperar. Claro, se o mantemos no tempo, ao final chegamos a querer pois que os peares é de Naturgy. Se seguimos así, se nunca actuamos, pois queremos que o apelido é certo. Ten un apelido e é de Naturgy, pero iso non é así. O primeiro que teríamos que abordar é o coñecemento das concesións, que é certamente caótico e, curiosamente, nas dúas organismos galegos que teñen a ver co tema, non sempre coincidentes. Non sempre coincidentes. Nas hidráulicas é o procedimento de investimento e concesión. Dáselle unha empresa privada que fai o investimento e dáselle un tempo para recuperar ese investimento e os beneficios. Donde radica, pois, o problema? É que nunca se recupera. Nunca se recupera. Galicia non ten ninguna central hidráulica recuperada de hoxe e acabo de ler centrais de 1895, 98 e por aí diante. Cando se dan as concesións, a retribución á produción hidroeléctrica estaba fixada no que daquela se denominaba marco legal estável, que diferenciaba as fontes de produción enerxéticas e todas tiñan uns custos diferentes. Non se retribuía igual a auga que o carbón, o que o fuel ou que a nuclear. Cada unha tiña unha retribución fixada polo goberno. A partir do 97, a produción da auga cobra igual que a do gas natural, ou igual que a do carbón, ou igual que calquera outra fonte. Pero os custos de produción son totalmente diferentes. Son o que no sector eléctrico chamamos beneficios chovidos do ceo. Quer dicir que hai unhas tecnoloxías, entre elas a hidráulica, que está sendo hiperretribuída, en base a cobrar como a tecnoloxía máis cara dese momento. Claro, a partir de as hidráulicas empezan a ter uns beneficios desorbitados. É mellor que ter un hidráulico que che toque unha lotería. Pero non cambian as concesións. Seguimos cas mesmas concesións e o que colleu a concesión, hiperbeneficios. O 23, casi o 24% da produción hidráulica do Estado é galega. Non ten un peso menor. No Estado español, nos Pirineos, rescatáronse 4 centrais hidráulicas. Había unha cousa que nunca se empregara, que era que o 25% da produción era para o Estado. Desde a súa orixe, e nunca se usara. Demandaron, gañaron sentencias, e a Conca Hidrográfica do Ebro gañou as eléctricas millóns de euros de recuperación do que nunca pagaran. E ese 25% de produción de reserva estratégica para o Estado era a precios de custe.
E non somente rescata, sino que fan convenios os concellos do entorno, con Panticosa, Bielsa e outros, para que teñan un precio tarifario diferenciado e máis barato. Logo, pode haber tarifas diferentes, o que hai que ter vontade política. Non sei se aquí falarse moito de Andorra la Vella. Andorra la Vella todo o mundo coñece, o turismo, o comercio e, algúns menos, o tema dos bancos. Era un territorio abandonado. E ven unha empresa estranxeira a montar unha central hidráulica. Que lle piden os andorranos? Precio para os andorranos, precio de luz de coste, e facermos estradas. Eles creen que o seu desenvolvemento nace desa central hidráulica, porque ainda que daban a precio de coste eran 5.000 habitantes, casi non tiñan aparellos para consumir. Para eles o singular foi facer as estradas, darlles vida ao territorio. E eles, se un vai ali, e esa central hidráulica, por certo, hoxe é pública. Rescataron-na. Isto é Galiza e instalacións hidroeléctricas na Galiza. En azul, gran hidráulica, e en verde, mini hidráulica. Se este plano de Galiza e engadimos os parques eólicos, as térmicas, as de gas e as liñas de evacuación, veremos que unha parte moi significativa do territorio galego está marcado pola produción eléctrica. Beneficio para Galiza, de momento cero. De momento cero. Que entende que hai que facer esta iniciativa? Pois revisar as concesións, unha a unha, saber por que se dieron prórrogas, saber como están, e non hai que expropiar nada, non hai que romper nada. Remata a concesión e temos o instrumento creado, que é unha empresa pública, para poder ser pública galega de electricidade, ou mixta, decidirán vostedes no Parlamento, unha empresa que rescate esas propiedades, que teñen que ser entregadas en perfecto estado de uso, que así di a normativa, en perfecto estado de uso, e que que reverta enerxía para o uso do pobo galego para o seu beneficio. Neste momento concreto, electrointensivas, peche de térmicas, o goberno galego ten a posibilidade de ter unha ferramenta no tempo, non é inmediata, hai que esperar que vayan rematando concesións. Algúnas xa están rematadas, por certo. Crea ese instrumento e pon a enerxía ou un ben público auga renovável ao servicio da economía do pobo galego. É ben sinxelo. É volver ao público o que sempre foi público. Bueno, evidentemente imos votar a favor da toma en consideración desta proposición, porque desde fai xa 3 anos en Marea leva presentando de maneira reiterada proposicións non de lei, iniciativas de todo tipo, interpelacións na liña de que se desenvolvan estes procesos de reversión ao público das centrais hidroeléctricas caducadas ou a piques de caducar. Desde Venega suscribimos plenamente a intervención do compañeiro Branco e tamén a exposición de motivos desta iniciativa e votaremos favorablemente por varios motivos. Compartimos 100% que debemos entender a auga e tamén a enerxía como un ben básico, como un dereito público, como un servizo público e non como ben especulativo no que a converteron as políticas estatais tanto do Partido Popular como do Partido Socialista e que fai que cada día sexa cada vez máis un produto de luxo. Temos ou deberíamos ter todos e todas as que estamos aquí eleitos polo pobo galego a responsabilidade de converter esta xeración enerxética nunha panca de impulso para o desenvolvemento económico e social e máis aínda nun momento no que o noso país está a atravesar moitas incertezas, no que temos empresas pechando polo prezo da luz ou 2 de cada 3 galegos en risco de exclusión social e tendo a factura da luz como unha dificultade. A ILP que chega hoxe ao Parlamento galego é unha iniciativa pensada para defender o interese xeral, contraria, polo tanto, ás políticas enerxéticas desenvoltas no Estado español en Galicia durante décadas, caracterizadas polo desenvolvemento de leis que buscaron enriquecer indecentemente o oligopolio eléctrico a conta do interese xeral. Compre, polo tanto, desfacer a rede do saqueo, recuperar o que é de todos. Galicia, como xa se dixo aquí, é a segunda produtora de enerxía hidráulica do Estado español. Pensamos, polo tanto, que debemos de recuperar as centrais hidroeléctricas para o ben común, que os beneficios que se xeneren repercutan no noso país. Queremos abandonar ese modelo desarrollista e seguir as indicacións desta iniciativa legislativa popular. Este grupo parlamentario vai apoiar a toma en consideración desta iniciativa legislativa popular porque entendemos, en primeiro lugar, que estamos a falar da enerxía que se xenera a partir dun ben público e, polo tanto, rematado ese período
de concesión debe revertir de forma gratuita, absolutamente gratuita e en perfecto estado de funcionamiento esas infraestructuras para que sexan explotadas desde un punto de vista público que, ben seguro, vai a ter necesariamente unha consideración máis a favor de facer da enerxía un elemento accesible a toda a ciudadanía que a que pode ter calquera empresa eléctrica. Nada máis e moitas gracias. Vou a debullar o posicionamento negativo, xa llo adianto, en canto á reversión dos saltos hidroeléctricos da comunidade autónoma ou as do Estado en base a criterios técnicos e non en base á súa demagoxia. O señor Branco Parga, este grupo vai a votar en contra da súa iniciativa e pola miña parte nada máis e moitas gracias. Gracias, señora Nova. Por pouco conseguimos. Faltou o voto do grupo mayoritario, pero van votar en contra, pero non van deter a historia. Isto vai caer como gravidade. Isto vai caer. Ustedes están freando acontecementos que van pasar. Bueno, son decisiones políticas. Pero vou dicir unha cosa, señora diputada. Non veño a este Parlamento a que me reñan, nin a que me insulten. Sí, demagóxico. Demagóxico. Entón, saben que están actuando perversamente pos intereses de Galiza. Logo podemos falos aquí, portas giratorias, intereses eléctricas. Eso intocável. Intocável. As Peares ten apelido, Naturgy, Belesar ten apelido e isto ten que manterse así. Non vamos tocar os intereses, que os nosos son secundarios. Efectivamente, son da Ciga, son das Pontes. E aquí tamén pedimos xusticia para o noso país. Pedimos que o noso país tamén teña unha transición xusta. Producimos electricidade para mandar ao Estado. E agora o Estado toma decisións contra nós e non vamos distinguir se é mellor papá xunta ou mamá o Estado. Estamos orfos. Nós estamos orfos. Estou falando para todo o Parlamento. Nós estamos orfos. Entón, se nós producimos electricidade, se nós beneficiamos o instrumento económico de outros puntos do Estado, queremos que haxa un xusto trato con as comarcas. E non para mañá ou pasado mañá. Pantonte. Porque as consecuencias xa as temos hoxe. E este ILP iba na liña de poder ter capacidade decisiva no sector eléctrico. Vostedes o que renuncian a iso, renuncian a gobernar. Confórmase que se con ser unha gran diputación provincial, unha moi grande diputación provincial, pero renuncian a gobernar este país. Non se preocupen. Paran o tempo, pero non paran a historia. Seguirá. Mais nada, moitas gracias. Gracias, señor Branco Parga. Que ante a crise industrial que temos en Galiza, os altos prezos da enerxía que están a provocar peches de empresas e incertidume para moitos postos de traballo, a postura do Partido Popular, votando en contra desta iniciativa legislativa popular, que xa é segunda, confirma a súa negativa a que poidamos facer frente desde Galiza a esta crise industrial, buscando, ademais, que unha materia prima como é a enerxía fundamental para a creación de riqueza e para o desenvolvemento industrial revirta no beneficio do noso país e non siga sendo unha fonte de produción de riqueza e de creación de emprego en territorios lonxe do Estado español, en tanto en canto, como digo, a destrucción de emprego, a crise da industria electrointensiva, a crise industrial en Galiza avanza de forma imparável. A posición do Partido Popular confirma, ademais, e é indignante porque estes discursos críticos contra o que fai Madrid ou desfai Madrid ante a situación desta crise industrial, a negativa do goberno do Partido Popular a actuar como goberno, a asumir as súas competencias e mesmo a negarse a iniciativas como esta, confirma que, desde logo, o oligopolio das eléctricas e a súa nefasta consecuencia para o noso país, como estamos a ver, seguirá sendo un regueiro de destrucción de emprego e de emigración. E, por outra banda, nos entendemos como CIGA que non revertir a produción de enerxía que asolaga e que provoca gran coste social e medioambiental no noso país, suministrar e consolidar resignadamente a nosa condición de expoliados nos nosos recursos, mentres pechan as nosas empresas, fai máis indignante e motiva máis que teñamos que seguir insistindo na necesidade de gobernar nos os nosos recursos e de exixir políticas públicas, como neste caso, que xeran emprego, combaten a pobreza enerxética e permiten que os nosos recursos naturais e as nosas materias primas se poñan ao servicio do desenvolvemento económico e industrial do noso país. Por lo tanto, o Partido Popular non ten legitimidade ninguna
para estes golpes no peito que dá ante a crise industrial, porque é culpável como goberno do Estado no que está a suceder e négase a tomar ningún tipo de medida que permita ou apoiar ningún tipo de medida que permita precisamente facer frente a esta situación.